Vou explicar como facer esta viga, que temos que facer dous cortes aquí. O corte 1 e o corte 2. Esta viga é a ficha 8, exercicio 2 e o examen da PAU de Madrid do ano pasado, do 2025, vale. Facemos, aquí temos un RB porque é un apoio móvil, RBI, e aquí temos un apoio fixo, polo tanto temos reacción no eixo Y e reacción no eixo X. RAX, logo temos esta forza de 40 kN. Vale, aplicamos isostática, que é sumatorio de forzas en X igual a 0, sumatorio de forzas en Y igual a 0, sumatorio de momentos en A igual a 0. Poderíamos coller A ou B, collemos A. Vale, forzas en X significa que RAX igual a 0. Forzas en Y temos para arriba positivas, para abaixo negativas. Entón, esta é positiva, positiva, negativa. RAI más RBI menos 40 kN. Igual a 0. Ahora vamos a ver os momentos. Estas dúas forzas, como están no punto A, o momento é forza por desplazamento. E como o desplazamento é 0, estas forzas generan un momento 0. Esta forza genera un momento e esta forza de aquí genera un momento. Esta forza genera un momento e vai en sentido horario, porque facemos forza por desplazamento e iría así, sentido horario. Esta, sin embargo, forza por desplazamento, como vai para arriba, sería sentido antihorario. Vale, se tiveramos isto así, fixéramos unha forza por aquí, pois isto giraría en sentido antihorario. Sin embargo, esta forza de aquí vai para baixo e giraría a viga en sentido horario. Entón, facemos así. 40 kN pola distancia, que son 1 metro, e como vai para aquí, é positivo o momento. Este de aquí, este é negativo porque o momento vai para lá, e serían RBI por a distancia, que son 4 metros. Por lo tanto, RBI é igual a 10 kN. E RAI, vemos por aquí, e RAI igual a 30 kN. Vale. Para facer os esquemas, os diagramas, facemos así. E aquí tamén facemos onde está a forza. Aquí poñemos os diagramas de N, os diagramas do esforzo cortante, que sería V, e o diagrama do momento flector, que sería M. Entón, vamos a facer cortes. Facemos o corte 1 e o corte 2.